O motivo desta conferencia de imprensa é fixar a posición política e as alternativas que vai defender o Bloque Nacionalista Galego diante da presentación do denominado Plano Director de Acuicultura Litoral. Como xa sabedes, xa sodes conscientes, xa se ten feito público, este plano consiste en esencia na posta a disposición para calquera proxecto de calquera empresa acuícola de até 28 millóns de metros cadrados do noso litoral para acoller novas plantas de piscicultura industrial ao longo de toda a nosa costa. Neste plano, proposto polo Goberno do Partido Popular, non se recolle ningún tipo de veto ou de limitación, nin ambiental, nin paisaxística, nin de incompatibilidade con outras actividades productivas tradicionais en Galiza, como pode ser a extracción de percebe, o exercicio da pesca de baixura, ou o marisqueo, a pé ou a flote. Permítese calquera tipo de instalación en calquer lugar do noso litoral, mesmo en lugares emblemáticos, como poden ser o propio Parque Nacional das Illas Atlánticas, Illas Cíes, Ons ou de Sálvora. Ábrese con este plano director a veda para que calquera empresa faga o que queira, como queira e onde queira, gozando, iso sí, do pleno apoio económico e xurídico do Goberno do Partido Popular e contando para ese obxectivo cun importantísimo volume de recursos públicos que se poñan a disposición das empresas de acuicultura industrial para poñer en marcha a súa actividade e os seus proxectos. Isto é, con toda claridade e en rigor, a aplicación dun modelo claramente terceiro mundista e colonial similar ao que teñen practicado as potencias occidentais en África a fin de obter os maiores beneficios, inda que sexa a costa da miseria dos nativos. En este caso concreto, os nativos somos nós. Aquí o que temos é justamente iso. Un claro intento de sustituir a actividade produtiva, tradicional, histórica no litoral galego, a que crea riqueza e postos de traballo por un proceso de concentración empresarial da produción de peixe en Galiza. Esta é a auténtica aposta do Goberno do Partido Popular para o noso país, a acuicultura industrial. Temos que lembrar que este ano 2012, por vez primeira na historia do noso país, a partida orzamentaria máis importante en materia de política pesqueira é a que vai destinada a subsidiar os proxectos das empresas acuícolas, piscícolas, en calquer lugar do noso litoral. Este plano ten tamén moitas contradicións, por poñer un exemplo, o terreo no que se implanten estas empresas, os novos emprazamentos, será de titularidade privada das novas empresas que os poderán obter, como xa aconteceu no caso de Tourinhán con Pescanova, a prezos auténticamente de miseria, inda que sexa a costa de enganar aos seus propietarios con promesas falsas de postos de traballo, e onde non sexa posible chegar a acordos cos propietarios e a propia administración pública quen pode poñer en marcha procesos expropiatorios. Así se recolle neste plano director. Isto é, ou polas boas ou polas más. E aquí, se se teñen terreos a través dun acordo ben, e se non se teñen acordos, directamente pola vía da expropiación. Asunto absolutamente pechado. Chámanos tamén poderosamente a atención que se poña en marcha este plano director da acuicultura litoral antes da aprobación da Lei Galega de Acuicultura, que deberá ser o marco legal que regulara a implantación deste tipo de empresas. No, aquí comézase a casa polo tellado. Primeiro plano director e a Lei Galega de Acuicultura sabirá cando decida o Goberno do Partido Popular. Reparada ademais neste paradoxo tan terrorífico. Nos temos en Galiza, como sabedes, un litoral absolutamente privilexiado. Un litoral no que non nos deixan pescar no mar e onde iso sí se promove que se produza peixe en terra. Nun país como o noso é un desatino absurdo, ridículo, é absolutamente insensato prohibir, como pasou o ano pasado, hai dous anos, tamén este ano, casi de inmediato, a captura de peixe como a sarda, que está a caer xa esa prohibición, e iso sí, favorecer que en terra se poidan producir peixes, iso sí, a través de procesos de concentración industrial en determinadas empresas. Queremos tamén aclarar e deixar moi claro que a acuicultura non é a única alternativa para comarcas deprimidas como pode ser a Costa da Morte.
hai outros modelos de desenvolvemento e nos apostamos por outros modelos de desenvolvemento fora da acuicultura industrial. Hai posibilidades de poñelos en marcha, de crear postos de traballo dignos, de crear dinamismo económico e social en comarcas se se aproveita a potencialidade natural desas mesmas comarcas, mas non en función dos criterios empresariais e dos intereses destas grandes empresas. Non son daquela as piscifactorías as únicas alternativas xeradoras de emprego, nin moitísimo menos. E un caso relevante exemplificador neste caso é o de Touriñán. Aí nos encontramos cun intento por parte dunha empresa, neste caso Pescanova, de arrasar, de devastar 300.000 metros cadrados dun enclave cuns valores ambientais, paisaxísticos e mesmo produtivos importantísimos para criar 30 postos de traballo. A costa de destruir 105 postos de traballo, que son o número de percebeiros da confraría de Muxía, que desenvolven a súa actividade extractiva precisamente nese espazo do litoral. Que se poñan na balanza. Nos, por tanto, a nosa posición non é exclusivamente de oposición a este plano director da acuicultura por motivos de carácter ambiental ou paisaxístico, que tamén e tamén por unha cuestión práctica de defensa dos postos de traballo e da actividade productiva que se desenvolve neste momento e que é incompatible coa implantación de grandes proxectos de acuicultura industrial. Desde logo, a escolla para nós é clara. A escolla do Bloque Nacionalista Galego é moi clara. Nós defendemos o noso, defendemos a nosa xente, os postos de traballo e a actividade productiva histórica e tradicional do noso país. A pesca, o marisqueo, a extracción de percebe e sucesivamente eles, o goberno do Partido Popular, defenden os intereses das grandes empresas acuícolas. Nos temos o dereito de defender a terra que nos deixaron os nosos pais, que é unha terra privilexiada, única en Europa e no mundo para o desenvolvemento da actividade productiva, pesqueira e marisqueira. En consecuencia, solicitamos formalmente desde o Bloque Nacionalista Galego, a través desta proposición non de lei, a retirada do plano director de acuicultura litoral. Temos tamén formuladas preguntas destinadas a coñecer exactamente que proxectos concretos ten coñecimento xa o goberno galego, que non os fixo públicos, de novas instalacións e en que emprazamentos para coñecer o impacto concreto que poden ter estas novas propostas. E desde logo, nos, desde o BNG, imos intentar parar con todas as nosas forzas este plano no Parlamento. Agora ben, non somos inxenuos, somos conscientes de que este Parlamento posúe unha maioría absoluta do Partido Popular, ao que non somos alleos. Daquela, anunciamos tamén que imos promover e impulsar a articulación dunha resposta social contundente que lle poida parar os pés a este goberno do Partido Popular no seu intento de destruir a costa galega e que ao mesmo tempo poida facer visible a existencia de alternativas reais a este modelo terceiromundista que nos queren implantar. Alternativas de dinamismo social e económico, aproveitando a nosa potencialidade para criar precisamente os postos de traballo que o noso país precisa. Nun momento de crise económica aguda como que estamos a vivir, de incremento do desemprego, nos estamos convencidos, estamos absolutamente convencidos de que é posible criar postos de traballo no mundo do mar, se realmente se aposta por iso. Pero o que non nos colle na cabeza é como podemos padecer un goberno do Partido Popular que se empeña en deixar morrer paulatinamente a través de vetos e de prohibicións da actividade pesqueira, mentras iso sí se impulsa sin ningún tipo de complexos que o noso litoral sexa secuestrado por empresas, por grandes empresas, por grandes corporacións económicas, algunhas de capital transnacional vinculadas ao mundo da acuicultura. Esta